Dame os tips fundamentais para que as nosas plantas de exterior estén maravillosas. Hai que regar sempre. Pola tarde, a tardiña, non? No, todo o mundo se equivoca moito niso. Hai que regar sempre a mañán. Hasta as 9, 10 da mañán, como moi tarde, temos que regar. Porque a planta necesita estar hidratada durante todo o día. Aí. Ahora, que faz? Estou regando a mañanciña, como me dixetes, pero a tope. Non, muller, así non se rega. Que pouquiño a pouco. Pouquiño a pouco, Hai que armarse de paciencia, logo. Exactamente, o mellor sistema é un sistema de riego por goteo. Isto é para a xente que non pode madrugar ou que non quere madrugar, máis ben, que ten moitas macetas. Isto é un programador, ti conectas a mangueira de goteo ao grifo e o grifo conectas ao programador. É moi sencillo, programar as horas que queres que riegue e os días. Listo. Tucho, para que nos aguanten ben as plantiñas e compramos unha planta agora con esta calor, como temos que facer para que nos resista? Primeiro, para plantar, sempre hai que botar no fondo un drenaje, vale? Isto que fai é que a auga escurra máis rápido. Segundo, esta terra, por exemplo, este sustrato, xa ven con unhas capsuliñas de gel que o que fai é absorber a auga, énchense esas cápsulas e cando a planta necesita beber, vai soltando. Cando a terra se vai secando, vai soltando a auga. E así, regando a pola mañanciña, xa estaría. Xa estaría. Aguantaría. Home, hai que botarlle un ollo á noite, por si fai falta algo, pero en principio, E falarlle non? cantarlle máis ben. Tucho, e agora hai que falar das plantas de interior. Vamos aló. A planta de interior non é como a planta exterior. O mellor para mirar a necesidade de auga da planta de interior é fijarse na folla, que non agache, e co dediño metela máis abaixo posible. Empezar a escarabullar un poquinho para baixo e se Vale. notamos humidade, deixámola estar. Se notamos seco, hai que regar. Que aparte, o que podemos hacer é pulverizarle un poquinho de agua, ves, así por riba, para que se hidrate a planta e de paso o que facemos é limpiar as follas. A planta por onde respira, pola folla, e podese taponar. Entón, con isto hidratamos e de paso... Tucho, con todos os tips que me deches, eu creo que me van a aguantar as plantiñas todo o verán, Home, iso espero, se o levas ben a rajatabla. Ai, e a ver se así a nosa relación, ti máis eu, aguantamos un poquinho máis.